Desbloquear o proxecto de construción do futuro Centro de Saúde de Ribeira e reducir a presión asistencial coa incorporación de novos médicos son os obxectivos principais do alcalde de Ribeira, que segue á espera de ser recibido polo xerente da área sanitaria Santiago Barbanza. E que na actualidade á falla de facultativos súmanse as importantes deficiencias que presentan as actuais instalacións. Seguimos agardando esa chamada do xerente da área sanitaria para poder quedar un día desta semana ou a próxima semana a maior brevidade posible, non? Para poder desbloquear unha situación que é a de mellorar tanto os recursos persoais que hai nos centros de saúde de Ribeira, como tamén mellorar o propio edificio do Centro de Saúde de Ribeira, porque conta con as deficiencias acuciantes que necesitan pois a súa reparación, non? Estamos falando de humidades, falta de espazo para que traballen todos os profesionais. A pesar do compromiso adquirido polos responsables do Sergas para manter un encontro que permita avanzar no proxecto, aínda non existe data para a xuntanza na que o alcalde insistirá tamén na necesidade de contar con máis persoal. Dentro do Concello de Ribeira, dicir que temos a man tendida ao Concello, perdón, a Consellería de Sanidade para que na maior brevidade posible de tempo podamos manter esa reunión e, por tanto, ofrecerlle as alternativas que temos en riba da mesa para poder albergar un novo centro de saúde, tendo en conta de que a prioridade máis grande que temos é que haxa profesionais médicos sanitarios que den unha resposta á poboación pois sen demoras e sen esperas.